Gracias, señora presidenta, señoras e señores deputados, señoras e traballadores e empregados públicos que nos acompañan. A tramitación por lectura única e votación en este mismo acto deste proxecto de, de lei representa un auténtico fraude de lei. Fraude de lei. Me, un mes despois de aprobados os orzamentos en esta Cámara que tiñan unhas cifras macroeconómicas e unhas previsións de gasto do capítulo 1, sin que teña ocurrido nada en Galiza que o justifique durante o mes de Xaneiro, alterase o capítulo 1 dos orzamentos. Por lo tanto, a Xunta non tiña previsto cumplir os orzamentos cando os tramitamos nesta Cámara. Eso chamase fraude de lei e engaño ao Parlamento. Primeira cousa que debe motivar a retirada polo procedimento de lectura única. En segundo lugar, intolerable degradación da función legislativa desta de Cámara o procedimento de lectura única e a aprobación hoxe en un debate eh, a continuación deste texto significa nin máis nin menos furtar desta Cámara funcións esenciais da actividade legislativa, o diálogo, a transacción e o acordo. Eso é imposible en este texto. E non hai precedentes para unha lei destas características. Si en esta legislatura, nas anteriores o debate de lectura única era Para modificacións puntuais de normas, algún artigo, algunha disposición adicional ou para modificar leis previo acordo, diálogo e transacción previa de todos os grupos parlamentares. Non hai ningún precedente en que a mesma sesión, a lectura única e o trámite de de aprobación da lei se produza Para un texto destas características, Fíjense, señores, que estamos falando de conculcar dereitos fundamentais que forman o ADN da democracia, como é a negociación colectiva. Estamos furtándolle a traballadores públicos acordos que conseguiron despois de moitos anos de negociación de cuestións sociais e laborais. Estamos afectando a prestacións sanitarias impulsándose en certa maneira a contratar seguros privados. Estamos afectando as condicións de dos empregados públicos. Estamos precarizando e reducindo o salario a interinos e personal laboral. Todo eso está en esta norma que pretendemos modificar por lectura única e por unha única votación sin transacción, consenso nin debate parlamentario. Intolerable degradación da función legislativa desta de Cámara furtándolle funcións esenciais. Por tanto, señoras e señores diputados, non utilicen a malloría absoluta para convertila en poder absoluto aínda que efectivamente danlle unha cobertura formal ou traelo en esta Cámara, trátase de gobernar por decreto. Eso é o que parece que lle gusta ao Partido Popular, gobernar por decreto. E nós, señoras e señores deputados, non creemos que isto se poda facer en este trámite e para unha cuestión tan importante. Os que temos algún edade sabemos que os mínimos dereitos que existían no régimen anterior a conveniencia do réximen se conculcaban por os estados de excepción. Señoras e señores deputados, A crise está sendo utilizada como disculpa en non poucas ocasións para introducir a excepcionalidade en cousas tan fundamentales como pode ser a reforma da Constitución. E hoxe chega tamén a excepcionalidade a esta Cámara na tramitación legislativa. Evidencianse efectivamente cales serían os gustos da xunta de Galiza actual para gobernar. Gobernar por decreto. Cando hai crise, efectivamente, aparece o ADN das forzas políticas a hora de tramitacións legislativas. Señoras e señores deputados, por a dignidade desta Cámara, que efectivamente representa a soberanía popular e representa, ademais, un poder que é o fundamental, Nos sistemas democráticos o poder legislativo non podemos aceptar que unha norma destas características sea sometida ao trámite de lectura única e consiguiente aprobación en un único debate. Eso é deturpar a función legislativa no matando, desta Cámara e por eso creemos que por dignidade do que representamos todos os que estamos aquí debemos de votar en contra da toma en consideración de lectura única deste proxecto de lei. É reivindicar o Parlamento como centro do sistema democrático, é reivindicar o Parlamento Parlamento e a súa función legislativa como centro da actividade política. A Xunta quere eh, perturbalo, nos queremos defendelo, por eso votaremos non a toma en consideración deste proxecto de, de lei por o trámite de lectura única e a súa votación a seguido. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias.